O atropelo pasado luns dunha nena de 12 anos neste tramo da PO 308 parece que foi clave para que o Concello de Poio e a Xunta de Galicia tomaran medidas. O Goberno local denunciou que o pasado mes de xaneiro xa solicitaran á Consellería de Infraestructuras que se pintase este paso de peóns. Unha crítica que non gustou á Administración autonómica, que pediu maior prudencia e responsabilidade. A seguridade viaria é certo que é unha cousa moi seria e todos os responsables públicos debemos de actuar con responsabilidade, con seriedade, con sensibilidade e o certo tamén que me parece lamentable porque o primeiro que temos que pensar os responsables públicos primeiro é que se recupera a nena e segundo que non volva a pasar. A mí pareceme lamentable que o primeiro que fixera o Concello de Poio é buscar culpables e andar buscando responsabilidades e culpas. A Xunta de Galicia lamenta a actitude que está tomando o Concello de Poio tras o atropelo do pasado luns e asegura que nas vindeiras semanas eliminará os estacionamentos previos ao paso de peóns para gañar visibilidade e evitar que se volva a producir outro accidente. Unha acción que se tomará a pesar, segundo a Conselleira de Infraestructuras, dos continuos atrancos por parte do Goberno local. Nas obras que estamos a realizar no Concello de Poio, o que estamos a topar únicamente son atrancos e problemas. Estamos a facer melloras de seguridade viaria en Poio a pesar do Concello de Poio. O BNG de Poio segue defendendo que a mellor alternativa a PO 308 é a vía de Ovao. Ademais, os nacionalistas animaron xa a reactivación da plataforma da 308 para levar a cabo reivindicacións veciñais que obriguen a Xunta de Galicia a tomar medidas para mellorar a seguridade viaria desta estrada.